é realmente, a veces faise casi insoportável, ver como gastamos os cartos en infraestructuras, que son infraestructuras moi demandadas pola veciñanza de Ribeira, e vemos como están no total abandono. Se deixan caer a trozos, literalmente, estánse caendo a cachos. O BNG de Ribeira volve a denunciar o estado de abandono no que se atopa unha infraestructura municipal. Neste caso é o parque de mascotas existente a carón dos xulgados. A formación frentista di recoller a queixa de moitos usuarios, que non poden facer uso del, debido ao mal estado que presenta. A fonte non funciona, está inutilizada, as vallas están, pois, os valados, como vedes, tirados no chan, con puntas enferruxadas, roto en todo o seu perímetro. Os aparatos de xogo dos animais, pois algúns están totalmente corcomidos pola ferruxe, pois incluso están furaos, están sin pintar, o chan está sin amañar. Este chan era de area, unha area blanca cando se fixo. Pois nada, agora está así, pero está ao seu libre albedrío. Aquí pode medrar todo o que sea, que non se lle dá ningún mantemento. Os nacionalistas lamentan que o goberno municipal esqueza o mantemento desta infraestructura. Maliatero concello unha poboación de mascotas moi elevado. Por esta razón, ademais de pedir a mellora integral deste espazo, reclaman tamén a construción doutra nova nalgunha parroquia do municipio.